Imos ca derradeira tertulia desta tempada. Conosco temos os tres espadas da nosa cidade de Lugo, Alex Cedrón da Peña en Brogados. Como estás? Hola, moi boa noite. Dula da Peña Brogán, como andamos? Boas noites, moi ben. David Ojea da Peña, que todos coñecedes da costa, Peña Broñás. Hola David, moi boas. Hola, moi boas. E conosco temos un convidado, que non é tal convidado, sino un máis da familia do básquet galego, Mar da Peña Espírito 23 de Oleima, Coruña. Que tal, Mar? Benvido. Que tal? Moitas grazas. Pois xa sin máis dilación, imos co que toca nesta última, porque isto vai ser largo, longo. Imos cas notas, os mestres xa están preparados, cada un está na súa cadeira, para empezar cas notas dos xogadores do Río Brogán desta tempada. Martí, sin cortapisas, faltaría máis. Imos comenzar cos que deixaron durante a tempada o clube lucense. Comenzamos, se vos parece, por Jordan Davis. Imos facer do seguinte xeito: David, Dulamar e Alex, en todos os casos. Ala, o marronaco pa min, ala, este ano tocoume. Veña. Isto que saibades todos que un poquinho para xestionar o tempo, porque sabe que me enrollo dando explicacións. Jordan Davis, bueno, pois sobre todo, principalmente xa non pola parte deportiva, polo que vimos todos, senón polo que debía restaba, digamos, negativamente, eu voulle dar un 2. Digo que restaba en canto a equipo, ao parecer, porque a información a mellor algún tedes máis, non? Pero o ambiente que a mellor que hipotéticamente xeraba non foi bo para o noso equipo. 2. Pola miña parte voulle dar un 3, precisamente coincidindo co mesmo que dice David, que é un xogador moi problemático dentro do conxunto do equipo. Desarrollou un xogo con altibaixos que, bueno, non era nin mellor nin peor, pero bueno, era bastante conflictivo, como se demostrou despois nos sitios nos que parou. Eu voulle dar un 3. Que saibades que as miñas notas é un pouquiño tamén sobre o que vos digades, o sea que voulle dar un 3. Que xenerosos son, Eu doulle un 0, porque realmente unha persoa que comportouse como se comportou no equipo, que fixo nese vestiario, dame igual que meta os puntos que meta, que ademais tampouco de un rendemento deportivo que fora unha maravilla, así que un 0. É porque non se pode dar negativo. O mestre do ano pasado exixente era David. Veremos como continúa a cousa. Co pivot, co nigeriano Onu. Pois a ONU pois daremos que lle din un 3 a Davis, non, un 2 a Davis, pois doulle un 3, pero esta vez non pois eso, polo que aportara, porque ao fin e ao cabo o rapaz pois entendo polo que dixeron en entrevistas, en declaracións, que aportou pois todo o que puido, é un bo rapaz, pero deportivamente pois non aportou nada, non, o Breogán, así que, bueno, pois voulle dar un 3. Sí, 3 é unha boa nota, non puido explotar as súas mellores virtudes, que era xogar por encima do aro, porque naquele momento o equipo non era o seu xogo. Menos mal que boa nota, non? Menos mal que son boas notas. No resto non hai moito máis que dicir. Un 3. Se a cousa vai de 3, é un 3, non pasa nada. Un 2. Pero o máis duro, ti estás opositando, non sei se é tan duro. Bueno, despois xa verán os cambios. Vale. A verdade que, así como no vestiario foi todo o contrario que Davis, ao menos o que se vía que era un cacho de pan e que o intentaba absolutamente todo, pero tristemente non estaba para xogar na CB e necesita, así dito de forma dura, aprender a xogar a baloncesto. Por min necesita uns básicos que non os ten. E falábamos de 3 xogadores que estiveron co corpo técnico no que dirixía Iván Sunara e Veliko Mirsic. Imos con notas. Vale. Pensei que só seguíamos con xogadores. Bueno,
pois o traballo de Sunara eu non vou calificar porque tampouco que teña moita información ao respecto do seu rol máis da súa amistade con Veliko Mërcic, así que, bueno, sin calificar. A Bélico, pois eso, eu penso que aquí algún máis que xa falamos do tema, a Bélico era un adestrador que a min sí que me gustaba, probablemente eso, a súa etapa pois tiña que ter finalizado antes, como xa falamos moitas veces, entón a nota para esta etapa desta temporada pois non chegou aprobado, pero voulle dar un 4, aínda que sexa eso, por aprecio e por respeto. Eu, para min, o corpo técnico desta temporada non deberá haber empezado. Eu fui da opinión de que Mersic tiña que haber acabado o ano pasado, haber salido pola porta grande, bueno, e hasta aí. E daríalle unha nota dun 3. Eu penso que a verdade é que de tanto Mersis como algún outro xogador é o que máis teño así máis presente, pero tamén vendo as vosas notas non creo que debería darlle máis dun 5, pero bueno, penso que tamén un 4 polo que pasou, sobre todo en tempadas anteriores, pode ser unha boa nota, pero evidentemente está claro que o cambio nesta temporada foi un acerto. Sí, concordo bastante con David no tema de Sunara, ao final non sabemos realmente o que aportou, o cal vamos a coller o pack completo e realmente fun moi de Misic, para min hai que agradecerlle a súa etapa en Lugo, pero este ano xa non o tiña que haber empezado aquí e realmente a xestión que tivo neses que foron 3 meses que estivo desta tempada foi realmente mala, así que un 3. E se me permitides, facemos unha pequena paréntese falando de adestradores para falar tamén de Epi. Que vos digo? A ver, Empeza. se falamos da parte deportiva, evidentemente eu penso que evidentemente comentáronse algúns erros, seguramente a tempada é pois seguramente dun 5 ou dun 4, evidentemente máis que nada porque o obxectivo principal non se cumpliu, que era quedarse na CB, evidentemente pois entre o 3 e o 5 e o 5 máis tirando polo persoal que polo deportivo exclusivamente, pero evidentemente que sobre todo nós polo que valoramos a EPI polo personal é que é un 10. Nese sentido, sobre todo porque polo que as nosas notas están algunhas veces un pouco condicionadas cando falamos de EPI, non? Porque somos conscientes do que pasou deportivamente, pero claro, é que a relación que temos con el é moi boa. Onte despedímolo todas as peñas e claro, foi unha sensación casi de pola mañana dinnos que morreu e pola tarde vamos ao funeral con ela, aínda que sexa con unha caña na man, sabes? Foi complicado. Entonces, nese sentido, un 10 como persoa, como adestrador ou como esta etapa na CB, pois entre un 3 e un 5 e a media xa é un 4. Mar, confiemos que non teñas moi lonxe a EPI a da temporada próxima. David, comenzamos coa opinión de Pinton. Bueno, todos sabemos que ás veces non toda a culpa non é do adestrador, que bueno, para min parte da culpa do resultado deportivo é unha mala planificación. Non sei que peso, porque realmente sí que descoñezo, a mellor Mar sí que me pode aclarar, non? Que peso puido ter o adestrador non a hora de configurar o plantel e de solicitar necesidades non para poder corrixir pois, os problemas. Para min, ese salto a ACB co Leima pois alegreime moito de que pasara. Eu penso que Epi deu todo o que puido e máis por sacar esta tempada adiante. Se non o conseguiu ao final, eu penso que sí, terá parte de culpa, pero non moita. Despois deste speech, voulle dar un 6. Bueno, despois do dito, só podo seguir puntualizando que como persoa para min Epi foi un 10, tanto en Lugo como en Coruña, o sea, é indudable. Cando visitou Lugo desde outros banquillos tamén tuvo un comportamento espectacular.
E ainda que esta temporada, digamos que suspendeu porque non conseguiu o objetivo, eu darílle un 5. Alex? Sí, concordo con todos, non? A nivel persoal, a nivel de persoa, é pía un 10, non se lle pode poñer ninguna coma, pero sí que a nivel deportivo para min cometeu un erro moi importante, e que non podes querer xogar igual sendo un equipo de puntero en LEF que sendo un equipo de parte baixa na CB. Para min, a proposta que de equipo de xogo de Coruña non era máis acertada. Ao final, para min sí, hai que xogar alegre en ataque, pero na parte baixa na CB se non defendes, ou eres o Madrid ou estás morto. E aínda así o Madrid cando quere tamén defende. O cal eu penso que un 4. Marc, nun escalafón dun ao 6, os 6 mellores xogadores da tempada do Leima. A ver, seguramente o número un por números máis que nada e por acumulación de MVPs poderíamos decir que Brandon Taylor, por máis que nada por esa importancia que tiña no xogo no tema das asistencias. Aínda que non xogara moito, a mí un dos xogadores que máis me gustou e que me houbera gustado que tivera máis minutos é Lundvik. Creo que o seu traballo cando pudo sair creo que foi bastante bo, tanto en defensa como en ataque, sendo un xogador que nos faltaba, ese 2 que revolucionara un poquinho máis que Scrap, e non tanto ao millor como Hurtel ou como Taylor. Tompkins tamén sorprendeume moito, non tiña todas comigo cando fichamos a Tompkins, pensei que non que iba a vir retirar aquí, pero non pensei que iba a poder darnos o que nos deu, e ademais non só como deportista, senón tamén como persoa que implicouse bastante al menos de portas para fora, o que viñamos era que se implicaba bastante no equipo, e iso é algo que a nos gústanos bastante, non como peña, senón como afición en xeral. Despois sí que é verdade que cando estivo ben, porque é verdade que esta segunda parte da tempada a segunda parte máis tirando hacia o final non foi tan boa, cando Atu estuvo ben, pero tamén é verdade que evidentemente as súas carencias coas faltas e demais sí que é algo que o lastra un poquinho máis, pero sí que foi ese pivot que demandábamos un poquinho máis de ter máis presencia, que utilizara ben esos 2,16 que mide e a longitude que ten para intimidar e asustar, e cando pudo facelo sen cometer algúns erros máis habituais nele, que por iso a lo mellor non tiña tantos minutos cando se lesionou Lima e o xogou Huskic, pero nese sentido tamén me gustou bastante. Dentro tamén das súas carencias, gustoume Barrueta, porque seguiu xogando igual que Nalé, tirábase todo, a veces con máis acerto e outras veces menos, pero tirábase todo. Nunca mellor dito, tiraba todo. Literalmente. Exacto. Entonces, nese sentido, pois, gustoume por eso. Somos conscientes das súas carencias, pero evidentemente ter un tirador que aínda así pode facer 10 puntos por partido, máis ou menos, pois é unha garantía. E aínda que o poño no posto 6, pero máis que nada porque acabo de lembrarme de él agora, penso que unha das persoas que tamén podría estar no posto número 1 sen ningún tipo de problema, no 2, no 3, en calqueira, creo que Beca. Beca creo que foi uns dos máximos expoñentes do clube esta tempada. Creo que foi moi difícil sacar orgullo ou tratar de facer un bo traballo con profesionalidade e sentindo os colores na primeira tempada CB, sobre todo por momentos porque foi moi difícil, porque as cousas como son, pasamos 3 meses sen gañar a ninguén e recibindo choscas en moitos casos, e foi un profesional que aproveitou a súa oportunidade cando Tompkins se lesionou, cando non recoñeceu que non estivo ben e que seguiu traballando para poder ter as oportunidades que tivo ao final da tempada, ao principio mesmo. O ano pasado regresou ao clube como volvo nunha segunda etapa para conseguir subir a CB e demais, o logrou e penso que liderou a equipo tamén dentro da pista co seu exemplo. 6 xogadores, nostros mestres son galegos. Entón, 6 xogadores do Leima. David? En canto a números, en canto un pouco a resposta de tempada, coincido con Marc, non? En poñer eses 2 primeiros, non?
si a mellor pensa un pouco como o Corazón, como fixo el o final, doulle volta a todo e cambio, non? De feito, estaba un pouco, mentres falaba, pensando nese, non? Entón, vamos deixar a Taylor e Tompkins aí como primeiro e segundo, e sí que metería a mellor nese terceiro posto a Beca, non? E a mellor seguiría con Uskic, e logo sí que lle deixaría un huequiño a outros dous perfis que a mellor non son tan relevantes. Un comentou Noel que foi Lundqvist, que é unha pena que quedara un pouco así apartado aí nunha etapa non da tempada. E logo tamén, bueno, non sei, é un pouco cariño tamén a Pont, que tamén lle teño bastante aprecio, e gustaríame que estivera nese sexteto. Yo máis ou menos, bueno, despois de falar David e falar Marc, pois queda pouco que dicir. Os dous primeiros casi que son inamovibles, porque, bueno, deron un nivel moi alto. Tal vez o que podería meter como un sexto xogador, ainda que por carácter dentro do banquillo non o foi, pero sí pola calidad que ten, que é exponencial, que é Hortel. Si fuera máis ben, pues bueno, un xogador de equipo seguiría un dos top de arriba. Faría un hueco aí no sexto, porque aportou moitos puntos e moita calidad os partidos que estuvo. Xusto por encima do Hortel puñería a Barrueta porque, bueno, nunca se lle cortaron as maus. Sempre tuvo aí puntos, cando fallaba seguía tirando, era alguén que non perdía a conciencia. Por variar un pouco, farei un apunte hacia Scrap, que, bueno, dentro das súas limitacións, pois fixo uns bons números tamén. Pouco máis, o sea, os de arriba é que non hai moito que nombrar. O sea, os líderes do equipo sempre estuveron aí e, bueno, e xa están ditos. Sí, Mar, Yo Déjame. solo tenía un apunte, quería mencionar también el tema que mencionaba David de Huskic y Aleix, porque creo que Aleix también fue un trabajador nato de las poquitas veces que podía sí que le dejaron, pero sobre todo Huskic por el marrón que se come cuando se lesiona Lima. Creo que aunque aquí hubo gente que le dio mucha cera, creo que se comió un marrón y lo supo salvar bastante bien, porque a pesar de que no se vea, que si no recoge rebotes, no sé qué, hizo un muy buen trabajo. Muy buen trabajo. También una mini mención especial a Sillings, porque creo que nos vino bastante bien. Y una mención ya un poco más grande, que aunque no jugara, Alex Hernández hizo mucho por el equipo estando desde fuera. Mucho por el equipo. Y ya está, es eso. Ya está. Te dejo, Alejandro. facendo, a ver, sobre todo unha relación do rol que tiñan o rol previsible o seu rendemento, ou sen dúbida o primeiro poñería a Taylor, o segundo poñería a Beca, para min deu un rendemento moi sostido e sobre todo demostrou a súa calidade que tiña, que era indudable e que físicamente sorprendeu-me para ben, esperaba que estivera bastante peor. A mí Diagne hai que metelo terceiro porque era en principio viña de terceiro pivo para xogar 2 minutos e xogou en torno a 13 e 15 minutos dando un rendemento moi bon. Alex, gustaríame que siguera por Galicia, que aprenda galego. Gustaríame que Diagne aprendera galego. Siga. Despois, Tonkins, obviamente, o tempo que estivo ben, a súa calidade que é incuestionable, pura clase. E despois poñería tamén para min no seu rol, a lo menos o que eu penso que o fixeron bastante ben, Lukvic e Jakovic. Para min, penso que no rol que tiñan o fixeron o fixeron bastante ben. O problema é que noutros roles importantes fallaron xente que non tiña que fallar. Facemos unha pequena pausa e seguimos co análise. E continuamos analizando, neste caso, xa os xogadores do Río Brogán. É o turno de Charlie Moore. Ai, Charlie. Pois Charlie empezou cargadiño de kilos con pouco xeito. Non sei se que con Mirsic non lle ia o pastel ben.
E logo cando arrancábamos un pouco a xogar, logo incluso parecía que tiña moi boas vibras con Casimiro. Habería que velos os dous con Pucho por aí abrazados un ao outro, seguro que se levaban ben. Pois perdimos de seguir vendo. Realmente eu teño pena, porque parecía que a maquinaria empezaba a funcionar, a verdade é que sinto ben. Logo, pois nada, o bon é que o sustituto pois tamén nos deu máis dunha alegría, non? Para Charlie, polo ben e polo mal, vou no deixar nun 6. Pois eu vou ser Este un ano poquinho as que te sales, o sea, estás moi estou piadoso. optimista. Eu a Charlie, pois bueno, por lo que se viu, bueno, deixar un 5. Un aprobado raspado, creo que puido facer algunha cousiña máis, bueno, e ao final con Casimiro empezaba a funcionar, pero desde esas, pois bueno, parece ser que o compromiso non foi o suficiente que debería ter un xogador, un profesional. No meu caso tamén penso que un 5. O que vin del a min gustoume. Pero claro, non foi moito. Sí, a ver, sobre todo a mágoa para min con Moura é que ti o vías nunha pista de baloncesto e dicías este xogador é diferencial, sabe? Ten baloncesto. O tema é que as súas gañas de esforzarse no baloncesto son poucas, entón cando, sí, sobre todo fixo o primeiro partido moi bon con Casemiro en Gran Canaria e tivo a lesión e despois polo que se di o seu traballo despois da lesión non foi o mellor que pode ter un profesional, entón collendo unhas cousas e outras polos 5 partidos top que fixo, que foi unha delicia velo xogar, voulle poñer un 5, pero sobre todo por eso, por los partidos que dá. Pois seguimos co xogador que cando xogou o primer partido gañou. Eu o bauticei na Voz de Galicia como Dalle Grant. Pois cóstame, de verdad, cóstame porque o tío é un maquinón, o tío ten moitísimas virtudes, pero a mí ponme moi nervioso, sinceramente, dígolo. Sufro moito con el, moitísimo. Non sei se o dixen en algunha ocasión, pero bueno, pásame igual que cando Hilliard subía o balón e non sabíamos onde podía acabar, se no pé, na banda, no fondo ou na canasta. Entón, bueno, estes dous tipos fixeron moito sufrir. Un tío que, bueno, que ao fin e ao cabo foi dos que aportou moito a que esta tempada saíra adiante, valorando pois esa calidade, eses partidos no que nos divertimos con ele, os bons momentos, voulle dar un 7,5 pode ser. Condicionado a 8 ou se queda en 7? Al 6,5 como lo apuremos un pouco. Estou un pouco desentrenado, que deixei a docencia vai moitos anos. Veña, voulle dar un 7, veña. A ver, a verdade é que foi unha delicia o xogador, bueno, adaptouse ben ao equipo, aportounos puntos, aportounos dirección, aínda calocada ás veces, pero bueno, casi era o que necesitábamos, alguén que nos fixera espabilar. Eu voulle dar un 8, un pouquiño generoso. Sí, no meu lado, tanto sufrindo como velo dende fora nos partidos que puden ir ao Pazo ou dende a tele, velo dende fora foi un espectáculo, o sea, regalou os triples, asistencias, bandexas, o sea, foi un espectáculo nese sentido, o sea, que eu voulle dar un 7. Pois ves como cambiamos, eu agrandoulle un 9. A min sen Grant o Broa non houbera tenido a tempada que tivo. Ala, onde vas, exagerado? Ademais, que a media é de 7,75 para este xogador. O nunca visto na tempada anterior, en nota. Ademais nun contexto moi complicado para el, porque ao final é un rookie que viña aquí a ACB, todos sabemos o que ACB máis no posto de base, e o xogador creceu durante toda a tempada, sempre foi para arriba, eses momentos de inspiración de clase que gañaba partidos, é un xogador que gañaba partidos e que vai a ser, vese que un xogador especial e que vai ir para arriba en equipos e vai se ver a súa carreira onde vai ir.
porque ademais é un currante, así que é un 9. 7,75 de media este xogador. Veremos como va o resto. Eric Vila, que ten medio camiño andado para Badalona. Imos con el. Ou máis de medio camiño. Pois claros e oscuros para o pobre o sea, para Eric, non sei. A min a verdade é que, bueno, por un lado pensei que ia despegar e que iba a facer unha boa temporada, pero defraudoume un pouquichiño. Así que para min é un aprobado e, bueno, por ser parte da salvación e do equipo deste ano e por esos partidos tan bons que fixeron. No, sí, dinlle demasiado a Charlie, que quedeime con medio punto aí raspado. A mí eu tiña que ser un 8, como decía Marc, para Diagram. Bueno, ahora xa está. Un 5 para Eric Vila. Eu vou ser un poquinho máis generoso porque tuvo algún partido que sí que nos aportou moito, ainda que, bueno, non tuvo regularidade, non tuvo constancia. Eu tamén pensei que iba a ser un xogador que iba a triunfar aquí, voulle dar un 6. Eu penso que é un 5 tamén, porque parecía bo rapaz, pero sí que é verdad que se fixamos nos aspectos deportivos, creo que foron chispazos os que houberon de Eric Vila, non ao millores unha regularidade que poidera darlle, pois é, un 6, un 7. Por iso penso que un 5, como moito 5 e medio. Deixémolo en 5. Sí, o Guadiana feito persoa, non? Ao final eran 3 partidos malos e un partido onde parecía a Besenkov, non? Sí que se notaba, con Vila sí que a boca sensación era cando estaba só no 4 e xogaba 30 minutos parecía facía partidazos. Cando tiña que compartir máis a posición era como que se como que non tiña que forzarse tanto en estar aí, era a sensación que daba un pouco de fora. Así que entre para arriba para baixo quedamos no medio un 5. Un 5 tamén, madre mía. Pobre Eric, a persona que un 5,25 ten de nota. E imos con, non fago ningún adxetivo anterior, Edin Atic. Ai, isto como se decía, non? Isto, evaluación continua, non? Uf, pois, non sei se pode decir, pero fodeuna, Bueno, a historia, sí. Claro, que ao final hai que valorar todo, seríamos inxustos coas notas que dimos antes. Cando vas ben no curso e ao final a cagas, evidentemente a valoración do curso é negativa. Entón, para mí é moi importante este final de tempada e a verdade é que lastra moito a súa nota. Eu voulle dar un 3. Eu, bueno, tanto por actitud como por xogo, considero que estou aprobado. Está claro que non lle acompañaron as lesións no final de temporada. Bueno, deixar un 5. Eu penso que tamén un 5. A mí o mesmo que con Grant, o que lle vin, a min gustoume. O sea, que nese sentido, evidentemente vos coñeceredes máis as intrahistorias dos vosos xogadores, pero bueno, o que vin dende fora a min gustoume. O sea que, en este caso, sí, 5,5. A ver, é que ao final a tempada de Atic está dividida en 3. En a parte con Misco de Ninfu Ninfa un 5, despois con Casemiro hasta as ventás a min estivo de 8, tivo un nivel moi alto, e despois das ventás obviamente a súa cabeza xa perdeuse. Pasou o que pasou e a súa cabeza perdeuse. Así que collendo un pouco de todo, eu non penso que non se lle pode suspender, pero tampouco se lle pode dar moita nota, así que vou deixar nun 5,5 como máis. Bueno, entón aí temos de media unha nota de un 6. Tampouco está tan mal. E imos con Hughes. O número 11. O número 11. Xa o estou presentando, o número 11. 1,98, estadounidense, 27 anos. Sí, que lle vin, sei que meteu un triplo, non, o 2, algo meteu, sí, é verdad. Sin calificar. O máximo anotador último partido do Breva. Sin calificar. É como cando non xogache 2 minutos, pois igual, sin calificar.
Exactamente. Eu apoio a mesma votación de David. Para mí foi un xogador intrascendente, irrelevante, insípido, incolocado, que non atopo ningunha virtud para valorarlle. Entonces prefiro deixalo aí. Nada, suscribo todas y cada una de las palabras que empiezan por in. Eu vou lle dar un 1 porque non parecía máis rapaz, ¡Grande! pero a Pois é a verdade nota que pa- ten, entón. pa min é o peor americano que tivemos, que eu xa visto no Broban, incluindo a Lez. Bueno, pois continuamos con Dragan Apic, recén renovado. Pois sí, sorpresa a súa renovación, polo menos para min. Logo veremos que sentido e que encaixe ten todo para darlle un pouco de sentido, non? Pero non contaba, a verdad, esa renovación. Pero, en certo modo, é desas noticias que, bueno, se pensas no xogador, pois alégrome, non? É un tío que bueno, que lle costou, que tiña as súas limitacións, non? En determinados partidos, pero que tanto polas verbas do adestrador moitas veces, non? Do traballo e esforzo o que aportaba nos adestramentos a loita e a pelexa na cancha, pois eu voulle dar un 6. Yo foi un xogador que me gustou dentro do que dice David as súas limitacións, pena que non tuvera eses 10 centímetros que lle faltaban, porque senón sería un espectáculo. É un xogador que ten un bon rango de tiro, moi intenso, alégrome moitísimo de telo ano que ven, non sei se xogará na mesma posición que este ano ou co mesmo rol, pero bueno, eu voulle dar un 6,5. No meu caso tamén, un 6. Sí, coincido bastante na nota, un 6. Ao final era un xogador que viña para, en principio, ser dos últimos interiores e tivo que xogar moito máis do que lle tocaba de principio. Obviamente non é un superclase, pero o tipo deixaba absolutamente todo na pista e eso de valorar e aí estivo hasta o final dando callo, así que un 6. 6,125 a súa media e imos con Boubacar Touré. Pois aquí o amigo Touré, a verdade é que eu agardaba un poquinchiño máis, non? Sobre todo, bueno, sei que que lastra estar parado tanto tempo, e lastra moito e non é doado voltar a ser o que eras antes. De feito, hai moita xente que ni sequera o consigue. Así que, bueno, eso ou non poñer por riba porque me parece importante. Pero e logo que aportou, pois realmente o equipo para min non foi polo menos o que agardaba. Eu entendo que casi todos o mesmo. Para min vai quedar a súa nota por estas cousiñas pois nun 5. Foi un xogador que empezou moi floxiño, agora ao final de temporada, pois bueno, xa se lle empezaba a ver algunhas cousas do que se esperaba del desde que veo fichado. É o que dice David, a lesión costoulle moitísimo de arranca o dela e vámoslo a probar, porque, bueno, en ningún momento baixou os brazos, un 5. Un 5 tamén. Fácil, sencillo, se meten ben fregado. Directo. Rasita y al pie. Suscribo palabra por palabra dito por David. Se non fora polo partido de Manresa, houbera lle posto un 4, pero co partido que fixo de Manresa foi a última victoria, pois foi o 5. Imos agora cos xogadores renovados, según que está chamando a portiña, xa veremos. Pero antes, este vídeo maravilloso das peñas do Leima Coruña, neste caso de Espíritu 23. Imos agora cos xogadores renovados, según que está chamando a portiña, xa veremos. Pero antes, este vídeo maravilloso das peñas do Leima Coruña, neste caso de Espíritu 23.
Pois como vimos a derradeira festa desta tempada en ACB do Básquet Coruña, de Leima Coruña, e continuamos cos xogadores do Río Brogán. Cos renovados, como falábamos, Aranitovic. Pois de Ara escoitei ao principio de tempada que se agardaba moito del. Bueno, realmente eu personalmente sí que vin pinceladas, non, de Seara. O que pasa que, bueno, pois non tuvo moita sorte, costoulle entrar neste baloncesto ACB que todos din que é tan intenso e, bueno, é normal. E cando penso que o conseguiu, pois un pouco, pois a lesión penso que lle cortou un pouco a continuidade, non? Eu estou contento da súa renovación, non sei se o seu rol será o mesmo o próximo ano, pero eu sí que agardo que se a sorte lle acompaña, poidamos ver un pouco máis de Saranitovic que se agardaba. En canto á temporada, un 6. O Aranitovic foi un xogador que me gustou moito pola súa implicación desde o minuto 1. O que dice David, xa non é solamente a lesión, é que levaba tempo xogando lesionado, o sea, que iso é que tamén hai que velo. O seu baixón de aporte ven desde que lle empezan as molestias, ainda así non se borra, aguanta todo o que pode. E para min foi un xogador que, bueno, non deu os números que se esperaban del, pero sí que deu unha entrega moi grande. Dareille un 6,5. Sí, no meu caso tamén penso que foi un xogador que gustoume, o pouquiño que lle vin a min gustoume, pero tamén penso, como decía David, que tamén ten marxen de mellora, entonces nese caso creo que tamén voulle darlle un 6. Sí, é un xogador onde eu tamén esperaba máis del en fase ofensiva, sobre todo anotadora. Sen embargo, non contaba tamén a implicación o nivel defensivo que foi capaz de dar e a axuda que deu no rebote, que foi moi importante en moitos partidos, que destes intangibles que non se ven que despois son moi importantes. Así que un pouco vou lle dar tamén un 6,5, pero penso que unha renovación bastante boa, sobre todo porque lle vexo que estando ben físicamente, o ano que ven vai ser máis. 6,25 para Aranitovic. E continuamos cos dos xogadores que teñen contrato en vigor da tempada esta e a seguinte, Jordan Sacco. Pois Jordan, ao final, non sei se tocou ese rol que esperaban del, non? Pero eu, igual que a tempada pasada, penso que o seu traballo, sobre todo o seu traballo defensivo, máis nesta, non? Dende a chegada de Casimiro foi espectacular, non? Non ningún dos pivos nosos é capaz de defender o flash como fai el e moverse como se move el. Ofensivamente todos sabemos esas limitacións que ten, sobre todo desespéranme, non? Ese xogo por riba do aro. Non sei se me estás dicindo que lle suba a nota ou que fale máis alto ou que carallo me estás dicindo. Anota, pórtate. No, voulle dar un 6,5, voulle dar un 6,5. A verdade, pero chapo por Jordan. A min foi un xogador que, bueno, todos conocíamos as súas limitacións, as malas de mantequilla que tiña. Sin embargo, este ano pues, deu un pasiño adiante, esas malas parece que teñen un poquinho máis de forza, que el vai evolucionando hacia un pivot, non vamos a decir top, pero bueno, sí un poquinho mellor. Voulle dar un 7. Penso que tamén un 6 pode ser unha boa nota por iso, porque o traballo defensivo foi bon, pero logo sí que é verdad que as carencias en ataque é o que pode restar un pouquiño deses 4 puntos de marxe que ao mellor a tempada que ven estamos hablando dun 7 ou un pouquiño máis. Sí, a verdade é que empezou a tempada bastante regular, tirando a mal, pero dende que o colleu o novo, sei agora o nome, Víctor, a verdade é que deu un cambio radical para ben, sobre todo hai unha cousa con Sacco que é moi importante neste tipo de xogadores. Notábase sobre todo cando non estaba que o equipo sufría moito máis en defensa, o rebote perdíase por animalada,
e que eu penso que o rendemento que deu, e incluso deu varios partidos de moi bo baloncesto, incluso ofensivo, rematando ben. Por exemplo, o partido contra a Coruña na casa, Chaco foi vital, así que voulle dar un 8. Pois con ese 8 facemos unha media de 6,875, casi un setiño, andamos cerca. E o capitán do equipo, Eric Quintela. Pois a Eric, ao final é difícil ponderalo non pola súa parte deportiva, pero porque realmente xogou moi pouco. Falaba Luís desa injusticia non que cometía moitas veces con el, que non daba topado o momento para que saíra, non? Bueno, pois unha pena non podelo ver, pero hai que decir que tamén chapou pa Eric, non? As poucas veces que saliu, como sempre, deuno todo, máis dunha vez estivo tamén pois facendo unha aportación notable. Polo pouco que fixo, polo moito que fai, pois unindo e servindo de argamasa no equipo, voulle dar un 6,5. Eric non se pode valorar solo polo xogador que é, senón polo rol que ten de capitán, polo manexo que fai de vestuario, pola implicación que dicen todos os compañeros e entrenadores que ten no día a día. Para min é un xogador que lle vou dar un 7. Para min, no meu caso, sí que é un paralelismo con Alex Hernández, dúas persoas que son os capitáns do equipo, por circunstancias deportivamente non xogan o mellor tanto que eles gustarían ou que nos gustaría, pero creo que é o que comentades, non se lles pode valorar deportivamente, pero que a nivel humano, a nivel capitán e a nivel argamasa, que fai equipo, que aglutina todo, creo que nese sentido Eric Quintela ten moitos paralelismos con Alex e eu penso que un 7 tamén. Sí. Ao final, Eric é o capitán en mayúsculas, non? Incluso hai que recoñecer, volvendo para atrás na etapa de Mirsic, foi dos poucos que se salvaron a nivel competitivo, a nivel de xogo, foi dos poucos xogadores que se salvaron, que cando entraban aguantaban o nivel e non, o equipo non iba para atrás, e non mantíase ao menos en partido. E despois hai que recoñecer tamén outra cousa. Eric leva media tempada xogando e adestrando, estando moi fastidiado da espalda e con moitos problemas físicos. E iso hai que valoralo moito, ademais de todo o que fai de vestiario e todo. Así que, collendo todo o conxunto, sendo un xogador vital, eu non lle podo baixar do 8. Me caches na mar. En total temos unha puntuación de 7,125. Continuando ca xente renovada, vou facer unha pequena porta para que entre un nome que non está renovado, chámase Darun Giriar. Ai, mama llama. Que vos ia contar eu. Unha historia. Pois nada, Darun, dende a chegada de Giliar, de Luis Casimiro, pois foi outro tipo, non? Empezouse a encontrar un pouco máis a gusto, sobre todo vou valorar xa non eses días de acerto que sobre todo aí en Coruña sufriron bastante ben, senón tamén todo o que supuña para o ataque do Breogán, non? O que arrastraba, o pendentes que estaban as defensas dele, o que permitía que os demais compañeros pois aportaran cando el non facía, que foron unhas cantas veces. Para min a tempada que fixo, a importancia que tivo, a pena de que se fora non neste final de tempada, que penso que podería facer que nos acabáramos ou rematáramos a tempada en postos superiores. A min apenoume moito, porque realmente estaba nun momento no que podía aportar moito. A tempada é moi boa, para min é de 7. Eu vou ser un poquinho máis xeneroso que David, porque, bueno, os intangibles que tuvo Giliar, incluso cando estaba mal, miraba as asistencias, miraba rebotes, e era un xogador que aportou hasta nos malos partidos, o sea, eso non se lle pode negar. Eu voulle dar un 8,5.
Creo que no meu caso, como sufridor de Hilliard, creo que, joder, es que con nosotros tiña unha X marcada nas esquinas, es que era unha cosa bárbara. E sobre todo era eso, o que comentabades, ese tema que se non había puntos, había outras cousas, pero sempre había algo. En ese sentido creo que foi un xogador diferencial, evidentemente, foi a máis, bueno, foise, creo que para vos foi unha putada, por decirlo de alguna maneira, porque esas opcións que tiña desde de escalar máis posicións seguramente pasaban porque xogadores como el podían seguir no equipo, pero bueno, tamén penso que é unha sorte poder llegar a final da tempada poidendo prescindir dun xogador del que xa deixou os deberes feitos e dunha maneira notable e encima penso que deixando un bo recordo en Lugo, o sea que eu voulle dar un 8. Un Gila que claramente co Pastor non se levaba nin para atrás, se notábase moito, pero que desde que chegou Casimiro foi a quen lle deu as chaves do equipo e o ataque basicamente dependía del. Era quen creaba o xogo, era quen xeraba todas as ventaxas, era un xerador élite, despois era un asesino de cara a canasta, non? A min a verdade é que a súa segunda parte da tempada gustoume moitísimo e sen el igual non estábamos agora mesmo na CB, así que eu teño que dar un 8. Pois sí que vas dar demais, tanto a cera para eso. A media é 7,87. A verdad, Gilia, non nos escoitas, pero bueno, en fin. E continuamos con Toni Nakic, que está aí no Candeleiro. Pois no Candeleiro agardo que dé algunha señal de vida e que sexa para decir que se queda unha tempada máis. Pois Toni, 3 anos connosco, bueno, non acabamos nunca de ver un pouco de continuidade por uns motivos ou por outros con el. Quedome esta tempada con ese excelentísimo porcentaxe de acerto. Explotouse moi ben esa gran virtude que ten, esa boa mau que ten de tiro exterior. Un xogador que para min ten que estar, bueno, xa é parte da familia, non, breoganista, e se el quere, pois estaría moi ben que continuara. A temporada para min non foi grande como agardaba eu del, así Ollo a que, nota. bueno, poño a Ollo a nota, nota. poño xa vou. A nota é un 6. Bueno, Sí, a pena de Toni é que, bueno, costalle moito volver das lesións. É un xogador que necesita ter o feeling para volver a aportar ben ao equipo, para ter regularidade, e tarda moito tempo. E ojalá siga e poida disfrutar unha temporada sin ningún tropezo, porque os números en porcentaje son moi bons. E, bueno, vamos a dar un 6. Creo que tamén un 6 é boa nota tamén por eso, polos porcentaxes, porque sí que estiven vendo agora algún xogador e tal, tamén para que non me pilledes todos. Joder, estive revisando e sí, son moi bons, creo que é o que comentaba antes, ¿no? As intrahistorias as coñecedes mellor vosotros, pero bueno, se xa é un xogador que leva tempo en Lugo, tendo en conta que nós este ano levábamos con xogadores de 3, 4 anos, pois penso que ese tipo de bloques é importante mantelos, e se aínda confiades en que segue podendo dar un pouquiño máis, pois benvido sea. A ver, con Don Antonio hai un tema que ao final tivo unha tempada que para min é normal despois da tempada pasada que tivo, ca lesión que tivo comezo da tempada pasada. Unha tempada onde tes pequenas lesións e custache despois desas pequenas lesións volver ao nivel. Sen embargo, hai que recordar que desde as ventás Naxos non tivo xa máis lesións e estivo a un nivel moi alto. Para min é un xogador vital e un xogador que cando está na pista sempre está pa ben. Sempre mellor, aínda que non faga números, é un xogador moi importante porque abre moita pista, xe obliga a ter sempre unha persoa atento a él, porque se está solo mátate, e para min fixo unha temporada máis que correcta, así que eu non son tan cutre como eses de aí
e voulle dar un 8. Bueno, rompimos a báscula, señores. 6,5 de Pero si media. lle deulle un punto a un por ser bo tipo, non me fastidies. Está moi sensible. Co tema das oposicións digo vos que está moi sensible. Debe pensar que está o presidente do tribunal aí Si escoitando. deches un 3 a Teiro. Sí, bueno, a mellor, David, non sei. perdón. Veña, deixo estar. Quedan dúas Xa me parecía a calificacións min que estás... a xogadores. A primeira Bueno, é a Dominic Mabra. Dominic Mabra para min é a mellor nota da temporada. Vale, probablemente dende que se foi Giliar tamén, pois, digamos que tamén o sufriu, porque penso que o sufriu, e se non chegou canso, que tampouco teño as miñas dúbidas, non? Pero Mabra, aparte de que fora un descubrimento para todos nós, ese complemento ideal a DAE, porque necesitábamos un complemento director, non? Sí, me quítalle un dedo e quítalle outro e xa está. Así. Un 8. Sí. Mabra era un xogador que facía poucas cousas mal. Creo que aí se resume todo. Aportou estabilidade, control, dominio, e vou ser generoso e vou no poñer o nivel de Giliar con un 9. A mí, a verdade é que un dos xogadores que máis me gustou esta tempada do Breo, eu penso que tamén un 8,5 rozando 9 sólido. Un base dos de toda a vida, un base clásico, un base que ten o baloncesto na cabeza, que sempre fai o que necesita o equipo, defende ben, cando hai que anotar a nota, cando hai que repartir xogo, reparte xogo. Para min é unha das chaves, sen dúbida, da millora do equipo, así que eu voulle dar a mellor nota, que non lle vou dar o 10 porque o 10 é pa Musa Jape pouco máis, pero voulle dar un 9,5. Isto fai unha media para Dominic Mabra de 8,75. Non está mal, sendo os mestres que sodes puntuando, madre mía. Rematamos con AK47, con o encantador Artus Kuruc, recién renovado. Pues feliz de la renovación de Artus, la verdad. Pareceme un luxo, non? Contar cun cupo como a él. A verdade é que aportounos moitísimo dende a súa chegada e agardo que aporte moito máis. Maravillosa, por certo, a entrevista que lle fixestedes, que estivo super amena e super entretida. Sobre todo eso, pues todo eso que vai traballar no Brau, dende aquí aproveitamos para animalo para que o próximo ano pois aporte, como decía, penso que máis no pick and roll, sobre todo esa velocidade que ten de cara a canasta, que nos aporte máis cousas que ese excelentísimo e rapidísimo tiro de tres. A nota para Artur Kuruc, 6,75 pode ser, 75? 7, o veña. 6,75, veña, que teño que distinguir logo. É o de arradeiro xogador, un poquinho máis arriba, veña. Estou me arrepentindo de darlle 6 ao Charlie, Dula, imos. Eu, Kuruc foi un xogador que me gustou moito. Pero, bueno, valoramos unha temporada inteira. Chegou con el andada. A verdade é que, bueno, agradeceuse que chegara. Mais, sobre todo, ao final de temporada. Ao final de temporada sí que vimos un xogador que non era un cupo, sino era un cuponazo, que se notou moito, foi determinante. Bueno, cando faltou Giliar, pues bueno, colleu moita responsabilidade. Eu creo que repartiron entre ele e Gran, dixeron mitad para ti, mitad para mí, e a partir de aí nos la guisamos. Non vou ser todo bondadoso que debera ser, é bueno deixar un 7, porque espero co ano que ven esteña rondando 9 ou superando. Sí. Para min tamén, creo que penso que foi un xogador diferencial, creo que foi un acerto tremendo, como decía Dula, un cuponazo. Nese sentido creo que é iso, o sea, puntos, compromiso e demais,
e creo que é un valor super importante para un xogador que, ademais, como decías, viña coa tempada rodada e cubrindo unha baixa de Hilliard, que non é calquera cousa. Entonces, nese sentido, na miña nota, é verdad que toda a tempada, non? En ese sentido é máis difícil valorarlo, pero, bueno, penso que un 7,25 polo menos, sí. Sí, un cupo, que ademais de un cupo é un 3&D perfecto, non? Vou decir palabras maiores, a min houve momentos onde me recordou a Kalinowski, sobre todo cando estaba na época de Musa, non? Un xogador que collía o balón e matábate. E despois un defensor, para min, nivel élite. Encima, é cupo, traballador, está implicado. Para min foi un movimento top e que para ano que ven volva a estar aquí en Lugo, pareceme unha noticia magnífica. Así que, quizáis, non sei, un 8. É que non pode ser así non vamos a ningún lado. Ten unha media de 7,25. Poñedes todo moi ben, pero ao final estes mestres non soltan unha, E rematados os xogadores, continuamos neste caso co cuadro técnico co que o Club Baloncesto Brogan, desde o mes de decembro, fixo esta temporada, non? Que levou a 13 vitorias o Club Lucense, con Fernán Varela, con Víctor Pérez, con Quique Fraga e con Don Luis Casimiro. Pois a verdade que parabéns para todos eles, parabéns para o director de orquesta que foi quen de darlle a cada un o seu rol e facer que entre todos sacáramos, digamos, sobre todo dende a súa chegada, non? Ese porcentaxe de victorias que a todos nos estaba abraiando. Pena, como dixen anteriormente, deste final de temporada, pena que Luís non fora capaz de motivalos ou de facer unha motivación extra. Así que, bueno, para todo o equipo, aparte dos parabéns, voulles dar unha nota de 9. Pois nada, o corpo técnico eu creo que fixo unha gran labor, que participaron todos moito máis do que a veces parece. Notáronse grandes mellorías en certos xogadores, que iso é o traballo que fan os segundos entrenadores. Bueno, de Casimiro deulle un vuelco completo ao equipo. Cambiamos dinámicas, cambiamos maneira de xogar. Os xogadores cambiaron a sonrisa, porque, bueno, eran caras largas e volveron a sonreír e ao final, pois, bueno, eu voulles dar un 8 porque sempre queda marxen de mellora, non porque o fixeran mal. Sí, eu penso, a ver, evidentemente a totalidade do staff non a coñezo, pero sí que a Luís Casimiro sí, tiven tamén a sorte de poder escoitalo cos meus compañeiros do Nordés Naranja no Tirando de Tres, non é promo, pero tiña que dicilo, e tamén algunha vez que puiden desfrutalo nalgún clínic que veu dar a Coruña, e a verdade é que xa como persoa penso que é un luxo poder tela, como entrenador penso que fixo o que se lle pediu e un pouquiño máis. Evidentemente o obxectivo era conseguir a permanencia, creo que iso con creces, evidentemente o que comentabades, non só é que o equipo non estivera funcionando con Mersic, sino que era esa sensación de estar como que non, que era triste, caras largas e demais, e conseguir revitalizar un equipo non é fácil. O conseguiu e con números moi bons tamén sabendo sacar os partidos nos momentos clave como foi o noso derbi. Entonces, nese sentido, creo que Casemiro ten como líder do barco, penso que un 8 ten, e tamén por iso polo marxen de mellora. Directamente, colleunos estando mortos, literalmente mortos, perdendo de 18 contra Granada, dando vergonza allea. Chegou e cambiou o equipo de pé a pá, ademais salvándonos con máis dun mes de adianto, facendo un moi bo baloncesto, disfrutando moito do baloncesto que propoñía e que se conseguiu realizar. É que non sei, é que me estás despistando. Pronto chega o momento da bufanda.
o sorteo da bufanda das peñas. Ya eso, despois ademais os xogadores notouse Esa tamén nota. o traballo dos segundos adestradores que mellorou o equipo con eles, melloraron o rendemento dos xogadores, o traballo técnico incluso dos xogadores. E voulle poñer un 9,5, non lle poño 10 porque o último mes o equipo un pouco caeuse, pero tamén é normal porque o equipo chegou reventado físicamente, xa co obxectivo cumplido sen poder chegar a un obxectivo maior e ademais a baixa de Gilia non se pode olvidar, así que un 9,5 e non ten o 10 por milésimas. Pois imos co director deportivo do Río Bragán, con Tito Díaz. Creo que este ano merece, como todos os anos, unha cualificación, non? Sí, a nota subible coa última rolda de prensa, polo menos aquí pola Mariña, xa non polo feito de que se xoga o primeiro partido de pretempada, pero sí porque se acordara de que hai unha peña mariñán. Eu sei que Tito lle ten moito garimo a Mariña e, bueno, esas verbas, a verdade que dende aquí agradecémolas moito e que saibades que aquí xa non somos nos a peña, pero que hai moito aficionado brevanista e que se sinte o Breogán con cariño. Así que, bueno, eso, Tito, que saibas, non sei se nos vas a escoitar, pero que te saibas que eso está subindo a miña nota, non? En canto a temporada, pois eu penso que é notable en líneas xerais, basicamente porque, bueno, plantexas unha tempada con unhas expectativas, daste conta de que as cousas non funcionan, hai ese apego persoal que el recordou tamén na rolda de prensa que fai que todo sexa máis complexo, pero penso que se atalla a tempo, non? Esa metedura de zoca, non? E logo cando atascámonos un pouco non atopar ese pivot, pero, bueno, ao final sabíamos que o mercado estaba super complicado, pero no resto de solucións a verdade é que foron exitosas, non? DAE, Kurux principalmente foron uns acertos que foron maniobras super rápidas como soubemos, así que en conxunción, pese ao erro inicial, non, que xa falamos del aquí, esta tempada en canto a Tito, a dirección deportiva, para min é de 8,5. Eu son un pouco máis crítico porque, bueno, o inicio de temporada lastra moitísimo e métenos nun pozo no cual sí que conseguimos salir, pero, bueno, costou. Hai que darlle moitas gracias ao cambio de rumbo. Houbo fichajes que, bueno, ao principio de temporada xa se daban como cousas extrañas, como xogadores que non poderían dar o nivel, e así sucedeu. E despois sí que hai que reconocerlle que tuvo uns movimientos moi rápidos e moi bons. O sea, eso é o que lle vai subir a nota pola miña parte, voulle dar un 7. A ver, no meu caso é moi difícil non compararlo con Leima. No sentido de que nun inicio, como comentaba David, foi un inicio complicado, se tiñan unhas expectativas e ao final non se cumpliron. No noso caso, o mesmo, empezando un pouquiño millor se seica, pero no momento chave da toma de decisións, neste sentido, fostedes moi rápidos para os fichaxes, para o entrenador e todas estas cuestións, e no noso caso, pois, costounos máis. Evidentemente, os resultados son os que son, vos estades na CB e nos non. Entonces, nese sentido, creo que pola rapidez para encontrar solucións ante os problemas iniciais que, aínda que o plantexaran eles, se encontraron solucións rápidas, creo que eso é un valor importante. É verdade o que comentaba Lula, que do tema de que foi un susto moi importante ao principio. De feito, nós tamén ao principio dicimos non pode ser, é raro. E iso, sobre todo, eu poñolle un 7, pero sobre todo por o tema de rapidez para atopar as solucións aos problemas. Sí, é incuestionable que houve un eiva na planificación deportiva ao comezo da tempada e, sobre todo, como decía David e como dixo el na rolda de prensa. Deixouse levar quizáis máis polo corazón que pola cabeza, mantendo a Mirsic. Foi un erro, pero hai que recoñecer que todas as decisións
que se tomaron desde novembro foron acertos. Quero dicir, o cambio de adestrador para Casemiro foi un acerto, traer a Mabra foi un acerto espectacular, o que se te lesione o Moore, que era quen tiñas feito o equipo pore para Moore, conseguir traer un Grant, que era, ao final era un rookie en Europa, e mira o rendemento que che deu. O movimento de Kurus é incuestionable, é un cupo, vamos, fora do nivel do Brogan para min no momento que se trouxo, e que encima consigues que siga pa tempada que ven. E o movimento do 5 sí que é certo que non acertaches no 5, pero hai que recoñecer que co mercado que había e que a situación que estaba o Brogan, para min os movimentos que se fixeron foron todos lóxicos. Quero dicir, o momento de 3 a 1 non había nada no mercado, necesitabas facer un movimento, apostas, se che sai ben, se te sai mal, podías cortalo, saiu mal, cortaches, e despois traes a un xogador como Touré, que de primeiras che din, como decía David, todos contábamos que Touré era maior rendemento. Saiu ben? Bueno, non porque contábamos que fixera moito máis, pero era un bo movimento, é un movimento feito con lógica e feito con sentido. Así que eu, sumando todo isto, voulle copiar a nota a David e vou poñerlle un 8,5. Pois imos co bloque que nos queda, que é a Diputación Provincial, o Pazo Universitario, cas novas melloras que hai a partir do día 10 deste mes. Bueno, pois hai que calificar para min maquillaxes, aínda porque realmente para min o máis importante de todo o que se debía facer este ano era concluir ou abrir unha vía para que ben o Pazo tivera un maior aforo ou a cidade de Lugo contara cun edificio multiusos que permitira que a masa social breoganista crecera. A Diputación pois está facendo polo que sempre utilizando as verbas non de freno que eles ben poden facer e tocar, os paus que poden tocar, pero para min non é o importante. Para min non é importante. É importante que manter ese edificio polo ben da cidade, polo ben do deporte, pero non como algo necesario para o crecemento do noso club. E A bueno, nota, un 4,5 por non ter a tomar máis iniciativa. eu considero que, bueno, o aporte que se fai nestas dúas anualidades, tanto na actual como na que ven, tanto pola Diputación, é un aporte importante. Non creo que seña o suficiente, non por cartos, sino porque non planteas un proxecto de ampliación, de renovación ou outra nova sede, que sería outra opción. E o que está claro é que ahora mesmo o breoganismo non colle no Pazo. O ano pasado falamos de 300 personas, non creo que seña un número correcto, porque 300 personas cortas a lista. E estamos falando que non houbo temporada, o sea, non houbo segunda volta, que normalmente sempre son as outras 300 ou 400. O primeiro número seguramente pues, fora bastante superior ás 400 ou 500. Entonces, pues bueno, eu considero que nese sentido non se fixo o que había que facer. Si se fixo unha gran inversión no Pazo, pero que o ano que ven vamos estar con o mesmo problema. O sea, vamos seguir en ACB e vamos seguir con un aforo reducido. Vai haber solución para o ano que ven? Pois non. Vai haber solución para dentro de 2 anos? Pois seguramente non, porque non empezamos o que tiñamos que haber empezado, que era a desoxar a Margarita, ver as opcións de ampliación. Se non hai esas opcións de ampliación, pois teremos que ver de construir algo. Non digo que faga a Diputación, pero bueno, sendo a quen gestiona ahora mismo o Pazo, pois deberá ser a que dera o primeiro paso. Entonces, pois bueno, voulle dar un aprobado pola gestión destas dúas anualidades, pero bueno, merecería un suspenso por non facer un planteamiento de futuro, un 5. Dende Coruña, que pensas, Marc? A ver, nosotros a verdade é que temos moita sorte pola instalación que temos agora e a que pensamos ter o ano que ven, pero Relativa sorte.
relativa sorte. Relativa a sorte. Porque os pero adestramentos non son na pista moitas sí, veces. no, o tema dos adestramentos é un caos. Cambio de partidos no calendario tamén polo mesmo motivo. Sí. O sea, Circo para do Sol, algunhas... agora ao final probou moitas máis cousas, non? Durante a Sí, sí, temporada. no, a ver, evidentemente, para algunhas cousas no que é o ambiente espectacular, pero evidentemente para o día a día dos xogadores hai outros factores que, por ser un recinto multiusos, é máis complicado. Pero, bueno, volvendo ao do Pazo, eu penso que o pouquiño que seguín o tema do Pazo, sí que penso que son parches para un clube que ten moita afección, sempre, en calqueira deporte, pero xa que toca de cerca é unha mágoa que non se poida encher o Pazo sempre con máis xente da que hai, eu penso que, non sei cales poden ser as solucións, iso sabedes moito mellor vos que nós, pero eu voulle dar un 5, pero máis que nada porque se os dan un pabellón de 400 persoas de 100, ides estar 100 e outras 4.000 fora. O sea que é igual donde os poñan que ides chear o pabellón. O sea que nese sentido vou poñer un 5, pero porque o Pazo sodes vos, non por outra cousa. Sí, a ver, eu aquí vou facer un pouquiño de trampa, porque eu a nota vou na poñer non directamente pa a Diputación, senón pa todos os estamentos políticos que teñen referencia con Lugo, e cada un que colla a parte que lle toque. Vou ir o concreto máis que o que é cada un. Na parte do Pazo, primeiro tivemos a vergonza absoluta e que xa se vía vindo detrás do día de Tenerife. Pasando o que pasou ese día, xa non merecen aprobar. Despois, vamos o que pasou a partir de aí. O mínimo parece que se fixo e se está a facer, que é non deixar que o Pazo se caia a cachos. Manter o Pazo vivo. O problema, para min hai unha cousa vital que non se fai, que é o tema da climatización, e iso nunca o deixo pasar, porque ao final a xente que está no Pazo son persoas. O Pazo está ocupado por persoas e as persoas que van ao Pazo teñen que estar nunhas condiciones mínimas. Despois hai unha segunda parte, o tema do aforo. O tema do aforo, para min, a solución que hai, xa o veño repetindo, fai falta un Pazo novo. É que a cidade de Lugo necesita unha instalación nova onde poda haber eventos deportivos e onde poda haber espectáculos de musicais, espectáculos a maiores para Lugo, cidade, para toda a provincia de Lugo. E eso, está claro que eso é algo que ten que responder todas as institucións que teñen relación con Lugo, Concello, Diputación e Xunta. E hasta que non se faga eso, non vamos a parar, porque as cousas fan falta, e agora mesmo Lugo xa non só o Brogan, xa non só o Ensino, xa non só o resto de equipos de Lugo. Lugo, no seu conxunto, necesita un Pazo novo e necesita un Pazo novo de 7.000, 8.000 de capacidade. O cambio climático non sei esta bufanda, se alguén lle fará falta estes días. Non o sei, pero imos co sorteo da bufanda que cedeu, gracias Dula, a Peña Brogán, unha bufanda preciosa que ten a súa historia, non, Dula? Antes do sorteo, que vai dar o número Marc, imos entón, Dula, a contar un pouco a historia desta bufanda, non? Bueno, a bufanda significa a loita que hai sempre no Pazo, toda a afición, por apoiar ao club. Bueno, daí ven o nombre de Inferno Celeste. Chegou o momento, entre toda a xente que nestes días estuvo dando o nome do seu xogador, Marc, ti mesmo. Temos entre o número 1 e o número 47. Eu creo que o teño fácil, creo que o 23. O 23. Mabra me ha sorprendido gratamente. Es una chica, solamente escuchando esto, creo que ya sabrá el comentario a quien corresponde. Mar Fidalgo Corrales. Enhorabuena, Mar. Pues esta es para ti, esta bufanda. Para que la disfrutes durante la temporada que viene en El Pazo, ca toda ilusión que teñas no mundo. Por ver o equipo o mellor en Europa, nunca se sabe. Antes de rematar, Mar, que saibas que temos unha promesa de final de tempada na que unha persoa que está aquí dixo que durante a tempada non o facía porque podía darlle o meigallo ao club,
pero hoxe Alex ten a gorxa preparada para facer algo connosco. Todo No. teu, Alex. Se a coña é que ao final cantamos nós e mira onde estamos. Se que ides ter razón. Bichos, bichos. Pero tedes que seguir, cando a min, Antes deso, rematar, agradecer a presenza das peñas durante toda esta tempada. Se non é ninguna novidade, vémonos xa en setembro, despois do tempo de lecer, de tempo de verán, onde, se Dios quere, atoparémonos máis dunha vez todos os que estamos presentes. Unha apertiña para todos, e noso peche, e con Alex, esta cantiga. Bueno, antes de cantar, quería, e penso que falo en nome de todos, darche as gracias por darnos este espacio unha vez máis, por estar pendentes de nós, por cada vez que queremos facer algo, estar aí, darnos un sitio onde poder comunicar, e iso valórase moito. De verdade que valórase moito, de darche as gracias infinitas. E despois, obre, vale, isto é Lugo e ten Carder, ímolo sacar adiante, todos xuntos outra vez. Obre, vale, isto é Lugo e ten Carder, ímolo sacar adiante, todos xuntos outra vez. Un estribillo? É así a canción. Básquet, Coruña. Eso que Gracias por el venga. estribillo, chicos. Eu tereivos que escoitar despois porque entre os cortes de audio e demais non sabía nin o que estaba descantando. Así que, pero estou seguro de o que fixestedes moi ben. Íbamos a despedirnos, pero despois desta cantiga, que menos que rematar do xeito que se merece unha tempada máis. Cun brindis polo básquet galego, polo Breogán, polo Leima, polo Obradoiro, polo Orense, polo baloncesto feminino e moita sorte na próxima tempada. Unha apertiña para todos. Saúde. Grazas a José Luis. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Las puertas del parque. Me enamoré de ti. Cuando se fue el bucero, no me dejé morir. Los años van pasando y todo sigue igual. El equipo de Galicia se llama Breogán. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Porque me enamoré de ti. Cuando se fue el bucero, no tienes que morir. Los años van pasando